Ola, boa tarde. En primeiro lugar, digo de forma moi sincera, non é sempre un protocolo, quero agradecer sinceramente a invitación a este congreso. Faime moita ilusión, sobre todo faime ilusión que dende a filoloxía tendas estes pontes á historia. Os que imos falar agora, digamos que dedicámonos á historia, polo cal xa pido desculpas polos posibles erros, intentarei non meterme moito, que podamos facer no campo da filoloxía, das etimoloxías, pero sobre todo faime moita ilusión que, debo personalizar, Ana Boullón e Gonzalo Navaza, que xa teñenme invitado máis veces a falar e a colaborar, que tendan a man, porque, como tratarei de explicar agora, a miña intervención, que espero que non desilusione moito, pero realmente o que presento son máis aspiracións que resultados concretos, pero creo que é importante, e insisto, esta colaboración. Levo xa tempo e sei que por parte de Ana, de Gonzalo, da asociación, da EGON, etc., nunca vai haber ese problema, porque sempre, de feito, son eles os que nos tiran, e nos, por distintas cuestións, nunca rematamos de entrar o trapo, pero hai moito que facer xuntos e agradecemos moito, agradezo personalmente eso. En segundo lugar, o que quero falar hoxe, como dicía, é máis ben unha presentación xeral que, aproveitando que estamos nun auditorio que creo que a maior parte, non todos, son máis da parte de filoloxía, eu case o que vou facer unha chamada de auxilio, unha chamada a ver de que maneira, primeiro, vou plantear unhas preguntas e se teñen resposta afirmativa, é dicir, se hai un uso histórico, se hai posibilidades de investigar históricamente a toponimia, que é a gran pregunta, que en historia, polo menos a parte de historiadores e arqueólogos, hai moitas tortas sobre isto e non está moi claro, pero se hai, cal será a mellor maneira de aproximala? Realmente o que quero facer un pouco aproveitar este auditorio para facer esa pregunta. Entón, en primeiro lugar, e por iso fago este pequeno contexto, vou falar desde o punto de vista de historiadores, da arqueoloxía, que é o que eu me dedico. O primeiro é facer un pequeno repaso, é dicir, isto probablemente moitos de vostedes xa o saben, pero xa o estudo, a utilización da toponimia como unha ferramenta para investigar a historia, concretamente o territorio no noroeste da Península Ibérica, pois xa ten moito repercorrido. Eu, polo menos do que coñezo, mellor seguramente xa traballos previos, pero para min as referencias son as de traballos de Josep Piel, tamén os de Moralejo Laso, que comezou a facer a desbrozar toda esta información que había disponible. Polo que podemos ver, nos anos entre os 60 e os 90, nese período do século XX, sí que houve bastantes traballos por parte de historiadores e arqueólogos que trataban de utilizar toda esta toponimia, polos posesores, a toponimia de romana, tamén moita hai aquí na sala xente moi especializada neste tema, e moita potencialidade que tiña todo o uso. Pero é verdade que nesa época caeusen erros que hoxendía son os que precisamente son os erros que hoxendía fan que por parte de moitos historiadores estea moi denostado o uso da toponimia, pero moi denostado, que esa asociación, por un lado, étnica ou cronoétnica de toponimo xermánico igual a poboación xermánica como tal, ou fluxos de poboación, repoboación. Todos coñecedes estes problemas. Pero polo parte, sobre todo, de arqueoloxía, mellor os filólogos, filólogas non coñecen tanto, pero houve un artigo dunha francesa que aquí, dunha arqueóloga francesa, que por outra parte é unha persoa excepcional, encantadora, que publicou un artigo que en España tivo moita repercusión, en outros lados non, que eu saiba, que é o divorcio entre a arqueoloxía e a toponimia. É dicir, a partir dese artigo, esta investigadora proponía que non era realmente utilizable a toponimia para a investigación arqueolóxica. Dicía que realmente levaba moitos camiños sen saída e que ao final era mellor que a arqueoloxía se liberase non é de unha maneira, por suposto, peyorativa para a ciencia filolóxica, pero di que temos que seguir caminos distintos. É outra cousa. Eso provocou tivo unha gran repercusión aquí, na Península Ibérica, especialmente en España. Sen embargantes, isto foi fai 20 anos, que eu saiba non se volveu a traballar desde ese punto de vista. Pero o que sí que é curioso, como sempre temos ese complexo de inferioridade, o que se fai no mundo anglosaxón e nórdico está ben feito, eso sempre non o dubidamos, se ven, está escrito en inglés, entón debe ser obras de referencia, entón sí que ali continuouse a utilizar, polo que podemos ver desde o punto de vista histórico, hai moitos proxectos de toponimia,
con filólogos, historiadores e arqueólogos traballando xuntos. Poño algúns exemplos recentes, aparte do manual, do libro de Gehling, de Signpost to the Past, temos artigos ou libros de Stuart Brooks, Andrew Reynolds, Jane Carroll, Barbara York, que son referentes na arqueoloxía e historia medieval e na filoloxía, que falan moito da utilización da toponimia. Está moi de moda, sobre todo, despois probablemente Irene García Losquiños pode falar mellor disto que a min, pero está moi de moda o tema dos lugares de reunión, da asamblea, os assembling places, e como a toponimia leva moi ben o recoñecemento deses lugares, a súa distribución, todo o que nos informan sobre a organización da xustiza, do poder nos mundos anglosasón, na Escandinavia, etc. Non hai ningún reparo que eu saiba, obviamente de unha maneira científica, pero non hai un reparo en utilizar, recurrir a ferramentas, a métodos, non só a ferramentas, métodos, a especialistas de toponimia noutros países do norte de Europa. Pero aquí, na Península Ibérica, como ben sabedes, pois sí, os filólogos sí continuaron, o meu limitado coñecemento, a traballar neste campo, pero normalmente, obviamente, non cunha óptica histórica, non é necesariamente a súa dedicación. En Galicia, é obvio dicilo aquí, destacar o proxecto oficial, que é un dos mellores que eu saiba que existen na Península Ibérica, de recollida toponímica, de toponimia de Galicia, as publicacións de xente que está na sala, que obviamente non é necesario presentar. Dende o meu punto de vista, isto é unha visión persoal, cales son os rasgos de interés histórico que ten a toponimia en Galicia? Especial, por un lado, sabese ben a grandísima densidade de toponimios que hai en Galicia, no noroeste, peninsular, en xeral. A outra cousa que caracteriza é a alta pervivencia da toponimia de orixe aparentemente anterior ao século XI, tanto a prerromana, latina como xermánica, comparado con outras zonas na que estas pegadas están moito máis diluídas, e sobre todo esa relativa estabilidade no tempo e a facilidade para poder atopar os topónimos que nos documentos alto e pleno medievais aparecen, cousa que noutros lados, tamén por experiencia propia, traballando noutras zonas de Castilla ou en Italia, etc., é moitísimo máis complicado atopar. Entón, aquí temos esa fonte, ese privilexio, esa sorte, non? Nada, iba a poñer un exemplo, pero tamén un pouco obvio, un mapa calquera do 25.000 do IGN, de aquí de Galicia, isto cerca de Val do Dubra, un lugar onde estamos tamén excavando un castelo alto medieval en Porto Meiro, en Val do Dubra. Pois, a cantidade de información, isto, máis que falar agora do mapa, o que quero é, a ollos dun historiador, a cantidad de información que temos aquí, de nomes, de información histórica, de pegadas, é brutal, é tremenda, realmente para un historiador que lle guste isto é unha xoia. Estás dicindo, como lle podo sacar eu uso toda esta información? Xa non vou entrar nos detalles, pero dende toda a cantidade de toponimia, de antropónimos xermánicos, os nomes referidos a Madorra, Castro, eso obviamente, as referencias a Porto Mouro, Porto Meiro, aí arriba, as cruces do río, a cantidade, a organización das ferreiras, a cantidade de información histórica que se nos dá sobre a organización do espacio, das aldeas, a historia deste territorio nos nomes é interesantísima. É un exemplo collido prácticamente ao azar, porque traballamos aí, pero hai obviamente moitos máis. Entón, as miñas dúbidas é o que quería plantexar, dúbidas. A primeira é que facer ou non facer coa toponimia dende un punto de vista de investigación histórica. Digo isto porque estiven ainda fai pouco nun seminario organizado sobre no CSIC, con xente a que realmente admiro, que son referentes na historia medieval, no que prácticamente a resultados había algúns que sí optábamos por utilizar os topónimos, pero o resultado era que non, que isto é a toponimia utilizada simplemente desta maneira, siguen pensando que non é adecuado, non é un método histórico de traballo e que non pode levar a nada fiable. Simplemente se admite o estudo dos microtopónimos de forma moi local para reconstruir algúns os parcelados agrarios, etc. Pero, o meu compañeiro despois, Andrés Menéndez, pode falar tamén mellor disto porque coñece mellor incluso o tema. Entón, realmente eu saín dese seminario triste, debo dicilo, iba con expectativas, algúns outros colegas tamén, a sensación xeral é que non, que sigue sendo
que non é fiable. É dicir, obviamente sabemos que un topónimo, un antropónimo sermánico non indica que houvese unha persona sermánica, nin que fundara ese lugar, nin nada. Pero, insisto, debemos desbotar toda esta cantidad de información. Todos os nomes de lugares que temos, alguna información histórica seguro que podemos sacar, sobre todo para períodos tan escasos de información como é a Alta Idade Media. Que facemos? Integramos con outras fontes? Debemos formarnos os historiadores en etimoloxía? Como podemos facer? Non? É algo que non é unha pregunta retórica, é complexo. Eu levo anos intentando darlle voltas a de que maneira utilizar, como ese mapa que puña antes, de que maneira sistematizalo, conseguir extraer información adecuada, fiable, científica, rigurosa, que nos leve a coñecer mellor a evolución do territorio. Todavía non teño unha resposta, por iso plantexo un pouco esta pregunta. Entón, a miña proposta por agora, máis que unha resposta, unha proposta, eu penso que non debemos perder toda esta fonte de información, falo sobre todo referido á época que eu estudio, que é a Alta Idade Media, que por outro lado é unha das épocas na que precisamente a toponimia consolídase, fosilízase, non se fosiliza, perdón, pero establecese no territorio, enraízase e chega ata os nosos días. Entón, eu creo que non, pero debemos ter varias cautelas. Por un lado, os topónimos obviamente non indican cronoloxía dun lugar, nin necesariamente a dedicación ou funcionalidade do mesmo, pero está claro que son un apoio moi interesante. A toponimia eu penso que debe estudiarse como sistema, eso sí é importante, é dicir, non coller un topónimo illado, senón penso que debemos estudiar o sistema, a toda a estrutura e interrelación do conxunto de topónimos dunha zona, dun territorio, para poder entender como funciona, como se interrelacionan. Eso sí é importante, dar ese paso de que a mí só me interesa este topónimo, vou estudiar a ver a súa formación. Non, collamos un mapa, unha zona, un territorio, e ver todo o sistema de topónimos como funcionan as distintas capas, tanto de orixe etimolóxico como o significado, a semántica. E despois estudiala sempre en relación ao seu paisaxe, precisamente todos os avances, toda a potencialidade que nos ofrece as ferramentas hoxe en día de tecnoloxías de información xeográfica, todo o que nos presentaron os compañeros do IGN e tamén do Estudios de Territorio aquí en Galicia, é unha cousa interesantísima. Sí que aos meus alumnos no máster, falando de arqueoloxía, contolles que fai simplemente 10 anos, 15, non había estas ferramentas, é un caudal de información accesible a un clic enorme, e que temos unha sorte tremenda de telas, que non había. Eu, cando empecé a tese, que non son moi maior, pero cando comecei no 2008 no 2004, non había nada disto, tiñas que comprar os mapas e miralos un. Entón, ter a golpe de clic toda esta información é interesantísimo. Entón, o que vou presentar agora son dúas cousas. Por unha parte, vou falar de algúns exemplos de toponimia e análise do territorio, moi brevemente, algúns os teño falado e publicado, así que non vou determe moito. Despois falarei dun caso máis concreto de estudo para tratar de representar estes vías de traballo que penso que son interesantes. Bueno, por unha parte, unha cousa moi coñecida, pero que sigo dándolle voltas, aos topónimos se refiren a esta xente toletanos e colimbrianos que chega, son topónimos obviamente de xente de fora, que establecense na zona, ademais na mitade norte do territorio galego, e que poden darnos bastante información sobre a chegada aos movimentos ou chegada de xente aos movimentos políticos, sociopolíticos dun determinado momento, que é pouco coñecido, como ese século VIII que nos escapa moito nas fontes. Pero, só temos os nomes, é dicir, os nomes, despois podería facerse un estudio arqueolóxico dos lugares, pero a priori non hai nada neles que os distinga de outras aldeas ou do entorno. Sería interesante profundizar un pouco máis. Outro exemplo que xa teño contado, paso simplemente, é o estudio de lugares que se teñen denominado faro, facho e meda, que son lugares altos, que son faros de interior, e que, hai algúns debates sobre que esta serie de lugares, de topónimos, responden a atalayas, postos para emitir sinais a longa distancia, e algúns autores, precisamente para Cataluña, propoñen que teñen orixe musulmán no século VIII. En todo caso, eu que fixen, aproveitando a potencialidade dos visores de información xeográfica, é unir os puntos para ver se poden ver. As liñas indican que hai visibilidade entre eles, porque están en zonas altas, en montes sempre. Efectivamente, pódese chegar a reconstruir perfectamente unha red de sinais desde os principais núcleos, como sería Astorga, León, Tude, Auria, etc., Lugo, ata o mar.
o mar e outros lugares, non? Para que sí podería existir se foran realmente un sistema, funcionarían como un sistema de transmisión de sinais mediante fogo, mediante fume, sen problema. Outra cousa é comprobalo, pero toponímicamente e xeográficamente funciona, que é unha cousa moi interesante. Isto tamén paso brevemente, a comparación entre dúas comarcas, un arciprestazgo que é o de Nendos e unha comarca como é a de Terra de Celanova, fixen xa moitos anos, está publicado, unha comparación entre, basándome obviamente no que escriben outros especialistas, entre o significado da toponimia parroquial das 30 e tantas parroquias que hai en cada un das zonas de estudio, comparar, por un lado, o seu significado e, por outro, a etimoloxía. Chamaba a atención que na zona do norte, realmente cerca das Mariñas, cerca de Coruña, hai moitos máis topónimos que remiten á presenza humana, por así dicirlo, cultivos, antropónimos ou poboamento, mentres que na zona sur, na comarca de Celanova, hai moitos máis topónimos, algúns máis, que se refírense a aspectos naturais, fitotopónimos, aspectos do terreo relieve, auga, ríos, etc. Isto podes explicar polas características físicas e geográficas de cada zona, xa que a zona de Celanova, o poboamento tende a ser máis concentrado en núcleos, mentres que na zona das Mariñas está máis disperso. Históricamente ten unha certa coherencia. Por outra parte, isto tamén, as distintas capas que se ven na zona do norte, de Nendos, o arciprestazgo, digamos, históricamente, que ven de Némitos, que aparecen nos documentos altomedievais, o territorio de Némitos, que é un nome a súa vez prerromano, indica unha maior pervivencia nos dos, obviamente, o sustrato latino, segundo os autores que eu pude consultar, é maioritario, pero no do norte hai moita máis pervivencia de prerromano e do sustrato sermánico que no do sur. O cal, idealmente, sen caer neses erros, idealmente pode responder por lo menos a unha maior pervivencia, está claro, da toponimia antiga. Non é que outro sitio fora colonizado ou máis tarde, pero, de logo, hai unha maior pervivencia que parece ter coherencia cunha maior densidade de castros, maior antigüidade de moitos dos núcleos de poboamento que non hai na comarca de Celanova. Paso a seguinte, outro exemplo, cambiando un pouco de tema, o que intento presentar son pinceladas de distintos exemplos. É un caso moi banal, pero creo que é interesante, precisamente este pasado mes de maio, facendo unas excavacións en terrazas agrarias en A Peroxa, cerca de Ourense, a carón do río Miño. Pois, atopamos unha serie de bancais en perfecto estado, abandonados xa fai moitos anos, e chamábamos a atención que estaban aparentemente distanciados dos núcleos de poboación que aparecían no mapa do IGN. Nos estábamos exactamente aquí, estábamos a metade entre un núcleo que se chama Rivas e outro que se chama Sandemiro. Entón, nos pensamos que estábamos en Sandemiro, pero a aldea, isto é bosque, pendente e tal, estaba a case 800 metros. Estanábamos eso. E foi precisamente, además atopábamos despois, un pouco despois, atopamos restos de unha aldea de fai abandonada nos anos 60, que aínda se vía nas fotos aéreas, que non a víamos ao principio, está abandonada. E foi precisamente despois, consultando o visor, non é por dicir que o IGN é peor que o visor da Xunta, que de feito penso que en moitas cousas o IGN, o Iberpix está mellor, pero neste caso debo dicir que apareceu un topónimo que prácticamente xa non está en ningún dos mapas, que é San Martiño, e nós estábamos neste lugar de San Martiño, non o sabíamos. Foi precisamente atopar nese mapa o topónimo de un lugar que se chama San Martiño que lle deu explicación precisamente. Por que tiñamos terrazas agrarias tan antigas en este lugar a carón do río Miño? Pois probablemente é porque era tan pequeno o lugar, non era unha aldea, probablemente era un mosteiro alto medieval, un pequeno cela, un núcleo que se formou na alta Idade Media, aproveitando precisamente esta zona que é moi fértil, moi cálida, a carón do río, e abandonouse fai 40-50 anos, non queda ninguén vivindo aí, pero gracias, digamos, aos topónimos a San Martiño, podemos entender que estábamos ante un antigo mosteiro que obviamente despois evolucionou a unha aldea. Quero dicir que é un pouco banal, pero que se conserve, que se teña esa información todavía do topónimo é fundamental para entender a nivel arqueolóxico onde estamos. Paso ao último exemplo, un poquinho máis extenso, que non sei, perdón, canto...
Canto dispone? Vale, bueno. O último exemplo, xa pretendo falar un pouco máis do apoio da documentación. A documentación que, bueno, como sabemos, falando para a alta idade media, aquí en Galicia, no noreste, temos unha documentación que é bastante rica comparado con outras zonas de Europa. Obviamente non é o que teñen en Cataluña, que ten unha riqueza de información de época carolíngia, dos séculos 9, 10, enorme, pero dentro do que é o contexto europeo temos unha riqueza de fontes grandes, gracias aos tumbos monásticos, sobre todo. Entón, de que maneira podemos aproveitala para os estudos toponímicos dende un punto de vista histórico? O que estivemos traballando nos últimos anos é un proxecto financiado polo Ministerio de Ciencia, que é a Arqueoloxía das Paisaxes Monásticas na Galicia alto medieval, e o que aproveitamos é a documentación do tumbo de Samos, precisamente porque é un dos máis manesables, aparte da que a zona é moi interesante en si mesma, é un tumbo máis manesable que os de Sobrado ou de Celanova, é un pouco máis reducido, consta de 249 documentos, máis outros 37 documentos que recolleu Manuel Lucas Álvarez na súa edición, que non estaban no tumbo, están no Arquivo Histórico Nacional, pero pertencen ao Mosteiro de Samos. Todos anteriores foron copiados a finais do século XII, forman esta colección que obviamente está copiada, non son os documentos altomedievais, están copiados, eso hai que obviamente remarcalo. Entón, temos 249 documentos que están, ademais, o tumbo está no Arquivo aquí Histórico Universitario. Entón, o que creamos é, con a colaboración do meu compañeiro Marcos Fernández Ferreiro, que é a coautor da publicación, que sí que faremos sobre isto, unha base de datos extensa e moi detallada de todos os inmobles, de todas as propiedades que aparecen do Mosteiro de Samos nese tumbo, neses documentos. Temos así en torno a 1.360 entidades documentadas, bens inmobles do mosteiro, terras, viñas, non sei se o dixen aquí un pouco antes, aquí fago algúns pantallazos de como funciona a base de datos, é unha base de datos relacional, con distintas entradas referidas aos documentos, aos documentos en sí, as persoas que aparecen, aos lugares. E o que nos interesa é a tipoloxía moi múltiple. Recollemos vilas, herdades, casais, casas, leiras, terras de cultivo, montes, fruitos, viñedos, prados, veigas, muiños, covas, pesqueiras, etc. Hai unha enorme cantidade de bens inmobles que o mosteiro adquiría ou tamén, ás veces, perdía ou intercambiaba. Pero todos eles os intentamos localizar, e o que nos interesa para sinalar aquí é que a taxa de éxito para identificar os topónimos que aparecen neses documentos é bastante alta. Temos case a metade, 50%, un 48% de nomes de lugares que podemos identificar con unha fiabilidade alta hoxe en día. Alta é alta, é dicir, estamos moi seguros de que é ese lugar. Un 36% con fiabilidade media, é dicir, ao mellor non sabemos ou non estamos plenamente seguros ou sabemos que estaba no entorno inmediato por algunhas referencias, pero non o atopamos. E despois, baixo hipotético, pois temos un 11 ou un 5% non identificados. É dicir, penso que unha tasa bastante elevada de éxito. Creo que é interesante que de novo remarca a potencialidade que ten a toponimia nas fontes históricas aquí no noroeste. Entón, para rematar, teño varios exemplos, pero quería contar un que creo que é máis interesante, que é unha vila que está na propio Concello de Samos, en Reiriz, que precisamente pasa o Camiño de Santiago, é aquí un pouco onde enlazo coa temática do Congreso. Obviamente, aí Samos é unha das paradas máis, ou dos pasos máis importantes do Camiño de Santiago na parte final, en Galicia. Entón, temos bastantes referencias a este entorno do Concello, e concretamente a unha parroquia que é Reiriz, Santo Estevo de Reiriz, no Concello de Samos, que, leo ahora un pouco para non perderme, non tardar máis. Temos no tumbo de Samos a primeira mención que coñecemos a esta vila é do ano 1029, escrita a primeira mención en principio é 1029, na que unha muller chamada Ileva fai unha doazón a favor do Mosteiro de Samos da súa vila propia situada en Reiriz, isto é tal cual, Reiriz como se escribe hoxe en día,
o que aparece no documento copiado obviamente no século, a finais do século XII. Aparece o topónimo xa como é hoxe en día. A cal, bueno, pois esa muller Eileva, xunto ao seu marido Vilifredo, xa lle compraran tempo atrás o propio Cenobio. Entón, doanlle de novo esa vila ao Cenobio de Samos, din que o matrimonio traballara ese casal, di que había un casal aí en Reiriz, e que construíron casas, edificacións, prensas, e adquiriron outros bens aí. E agora dabanlle a Samos de novo todo ese ben pola salvación da súa alma, todas esas terras, engadindo tamén outras proporcións de terra en zonas próximas. Unha desas terras é un lugar que se chamaba Fogacos, que non conseguimos identificar hoxe en día, e que aí que, bueno, se poñía unha sementeira de 6 cuartarios, é o que podíamos, digamos, conseguían sacar desas terras. Despois, bueno, aparece tamén a finais, unhas 3 décadas máis tarde, a finais do século XI, de novo aparece este Reiriz, unha donazón do abade Diego de Samos a favor do mosteiro, e despois tamén, un pouco máis tarde, a finais do XI, prácticamente 1090 por aí, aparece un inventario de lenzos, é dicir, de lenzarios, a xente que tiña que pagar lenzos de tributa lenzaria, o que din, de textil, entendo, de teas, ao mosteiro de Samos. E había 2 persoas, Honorigo e Teiro, que eran habitantes dun lugar que se chamaba Cabanas en Reiriz. Hoxe en día, Cabanas, non hai ningún sitio que se chame, non hai, perdón, ningún núcleo, pero sí hai un topónimo, unha toponimia menor que atopamos de Cabanas, que están unhas terras situadas ao sur de Reiriz, entre Santo Estevo e Vilachá, nos montes de Sabarís. Aí, efectivamente, todavía pervive este nome de Cabanas, que indica que en algún lugar hubo un poboado nese sitio, que eran probablemente algunhas chozas ou construcións rústicas. Bueno, un pouco máis adiante, o que interesa deste caso é que resulta que a iglesia de Santo Estevo de Reiriz pode aparecer nos documentos de Samos de unha maneira moitísimo máis temprana ao pensado a todo momento. É dicir, normalmente pensábase que esta iglesia aparecía xa mencionada por primeira vez no século XII, unha iglesia románica, pero o tumbo de Samos conserva un documento do ano 902 no que un arcipreste chamado Teodenando solicita ao rei Alfonso III que lle confirma os bens sobre unha iglesia que tiña dedicada a Santo Estevo e a San Martiño, que fora fundada por un antepasado seu chamado Eguila, que nunha vila que levaba o nome do fillo de Eguila que se chamaría Adilán, todo iso en época do rei Fruela, é dicir, entre 757 e 768, no século VIII. Desde que este documento se coñece, foi estudiado por García Álvarez, pensouse que esta igrexa de Santo Estevo, que estaba donando ou reclamando este señor Teodenando, sería a igrexa de Santo Estevo de Calvor, que está un pouquiño máis ao norte, nesta zona de aquí, Santo Estevo de Calvor, aí pasa tamén o camiño, porque hai un documento do ano 785 outro, que fala de un presbítero que se chama Adilán, precisamente, que fonda esa igrexa de Santo Estevo de Calvor. Pero pensamos que non é esa igrexa a que se refire o documento, senón que precisamente se refire a Santo Estevo de Reiriz por varias razóns. Primeiro, porque a dedicatoria completa do templo de Calvor, segundo o documento de 785, Santo Estevo, San Xoán Bautista, San Pedro e San Pablo, mentres que no documento de Teodenando a iglesia está dedicada a Santo Estevo e San Martiño. Aínda que as vocacións obviamente non son inmutables, sabemos que cambian, o certo é que no caso galego adoitan a manterse. Un cambio de que se caian dúas advocacións e incorporen unha nova é un pouco raro. En segundo lugar, no documento de Teodenando indícase que esta igrexa foi construída na vila Donni Adilani, que sen dúbida debe corresponder co lugar de Ayán, que aquí teño tamén unha imaxe, falando precisamente dos topónimos e tal, hoxe en día é Ayán con I, dende que eu fun aí xa está Ayán, pero esta imaxe que saquei do Google Earth no 2014 todavía está, bueno, de feito na anterior, na do 2009 estaba Ayán con Y, no 2014 estaba Ayán con Y pero tachado, alguén tachara e puxera unha I latina. Eso no 2009. No 2014 cambiaron a Ayán, polo menos a foto que aparece é Ayán, pero eu, dende que fun aí, que fai xa máis de 5 anos que vou aí, sempre está Ayán con I latina, actualmente. En todo caso, o interesante, o que quero rematar, porque teño aquí máis cousas que están de todos modos na publicación, o que creo que é interesante é que se esta interpretación é correcta, o que teríamos estaríamos falando de esta vila Donni Adilani, que debe corresponder con este lugar de Ayán, moi preto desta iglesia de Santo Estevo de Reiriz, e teríamos, vou a pasar, tres cousas. Por unha parte teríamos, ou dúas cousas, por unha parte teríamos tres iglesias fundadas no século VIII,
porque Samos realmente fúndase no 8, é dicir, refúndase, xa existía no século 7, pero no 8 refúndase de unha maneira importante por apoio do monarca. Santo Estevo de Reiriz, se é correcto, estaría tamén fundada e teríamos as datas en torno ao 760. E Santo Estevo de Calvor no 780. Polo fillo, que esta é a última das diapositivas que quero facer, polo fillo de Egila, que se chamaba Adilán, que deu nome a este lugar de Ayán. É dicir, teríamos un dos poucos casos que eu coñezo no que estamos vendo, se o documento é correcto, me parece que sí, estamos vendo a persoa que lle dá orixe despois ao topónimo derivado dun antro topónimo. No? Vila Doni Adilán vivía nese momento, nos fines do século VIII, e hoxendía quedou a vila de Ayán. Entón, bueno, quero dicir, creo que é interesante que temos ese século VIII que sempre se nos escapa como momento de fixación toponímica, polo menos nestes casos. Remato xa, simplemente por reflexión final, pois de novo, volver a insistir que é unha teima, estou convencido destas posibilidades, pero hai moitos problemas, e sei, cales son eses problemas, teñen dito moitas veces desde un punto de vista histórico, por eso é unha combinación entre aspiracións, frustracións, e eu espero que precisamente aquí nesta sede podase darse ideas de como utilizar esta potencialidade no estudio histórico. Moitas gracias.